grazas, que recasco aos poetas, as poetas, a Miren, a Leire, Gustavo, Flores, Manuel, e a todos vós, pola vosa presencia. Dicimos, por último, finalmente, que todos estes textos, en galego, en vasco, en galego, grazas aos irmáns a Íñigo, Roque e a Isaac Xovín, podedes velos, podedes visitalos cando quirades na página web do Consello da Cultura Galega, pois van ser, xa están publicados, técnicamente xa se pode acceder a eles a través da página do Consello da Cultura Galega, unha especie de libro web para, de algún xeito, darle realce a este encontro. Creo que é moi interesante porque, ademais, como dixen, hai textos inéditos de todos os autores que pagan. Así que esperamos que lo pasaran ben, que estivesen a gusto. Moi boa tarde, moitas gracias.